comisións de investigación normalmente non valen para nada. con todos os respetos. Además, están suxetas a unha maioría política, o sea, que ao final as conclusións da comisión votan os que son máis que os outros, entón ao final eso non é unha verdadeira investigación, entón non teño gran expectativa, seguro que o señor Ojea non vai abrir con este tema, porque xa pasou, dirá que sí, que non, que efectivamente, e outro interrogará e dirá que sí, e ainda que xera Sánchez mintió na comisión e pues será o titular e empezará un suizo penal si procede que dura 40 anos e despois non quedará en nada. Sodes todos malísimos, todos malísimos, si botaran a culpa a Franco e cosas de. No, pero non me acuerdo, por exemplo, un recurso moi habitual nestas varias. Non me consta, non me lembro. Non podrías asegurar. Por eso digo, eso non é mentir. Además me parece unha estrategia da oposición errada, estar sempre todo día con corrupción, ataca por as políticas que fai, ataca por outras cousas, ao final isto cansa, ao final queres desgastalo e non consigues facer nada. Estas cosas son sempre teatro, en parte, non? Pero teñen moito de teatro porque pois que ben razonou, que imaginas o do PP ou do Vox ou da oposición dicindo que ben razonou o señor Sánchez, ten vostede razón. Nunca, todos veñen co guión posto, uns e outros, e ninguén vai ceder, ninguén vai atender o argumento que de outros, si que dan argumentos, non uns argumentos, xa non van decir que ben, non o mira desde ese punto de vista, non che van decir así. Dirán, insistirán no que teñen feito. Por eso digo, non me gusta ese tipo de investigación. Son máis, para min, máis efectivos as judiciais, non? Que se confrontan, digamos, versións que se poden contrastar. Aquí non... Además, cando se establece, repito, cando se fan as conclusións, ao final a conclusión se vota. Entonces, pero onde se ve que que a verdade se vote? A verdade é a verdade, se vote ou non se vote. Entonces, a verdade é dos que manden máis, ou dos que teñen máis números ali no Congreso. Esas cosas a mí nunca me fixeron especial gracia. Además, repito, testará o que lle dá gana, non se pasou por outras peores. Que xa votaron do partido, xa fixeron moitas cousas, xa non se lembra a xente. Si, pero non creo que tiña especial medo, que este medo ten moitos defectos, pero é un tipo correoso, o sea, que sabe as cousas, sabe salir dela. Tamén estuvo investigado, condenado e todo, e mira, hai o test, está tan rufo. Yo soy Martín no tema das gafas, sacar. Sí, que eu nunca o vin con elas, pero que está destrozando. Porque lle dirían os expertos que levaron que te manden levar un bolígrafo cuando estás nervioso. É algo, sí, te digo, os expertos de comunicación. É unha técnica de... Sí, para, dirían, además, dache unha imaxe como de seriedade e como estás así como metido no... Seguro que non están ni dudadas. É unha cousa nova, porque efectivamente o formato é novo, nunca viram algo así. Entonces isto... Pues a ver, as mañan estamos todos falando das gafas de Sánchez. No, pero cosas destas, porque estes americanos teñen moito que son os filibusteros, que son tácticas parlamentarias de alongar moito tempo durante a veces 10, 12, 14 horas para retrasar votacións, non? Porque teñen que manter o posto. E isto é algo semellante, igual pode xogar a isto. Dor e indignación na mensaxe ás vítimas da Dana, titula tamén o xornal La Vanguardia. El país fixase na indignación en concreto contra Mazón, no que di o xornal foi un tenso funeral polas vítimas. Que sensacións, que impresións vos deixou o vivido onte nese funeral de Estado en Valencia? Primeiro, a mí non me gustan estes actos laicos de Estado, non digo así xa de entrada, non sei quen rayos inventou que imitar os actos religiosos e o imitan mal, pero que pasa? O sea, para non ser actos religiosos son actos políticos, entón, siguen o protocolo do Estado, por lo tanto, os actos políticos son politizados, van os políticos ali e os opositores se opoñen. Se fora un acto de respeto, pues, de corte religioso da religión que sea, pero de outro tipo seguramente había máis respeto, pero ser un acto de Estado, pues, igual, silvan e se apupan e cosas por estilo. Perdón, ese xa foi celebrouse na Catedral de Valencia quixeron facer un acto así, e ninguén do goberno apareceu sin ritual, porque os actos de Estado non teñen rito, non teñen ritual, inventan non sei onde os rayos sacan, pero inventan un rito, entonces intentan aí. E despois, por que se ceban en Mazón? Porque poden cebarse, porque máis saben que Mazón, digamos, non o poden sustituir. Vamos a ver, é que o problema de Mazón non é que sea Mazón o poda destituir Feijóo, que non pode, non? Pero ainda que pudera, pode destituirle, pero tes que nomear outro, tes que investir outro. E como investes outro? Estaría Sánchez feliz de que tuviera que investir outro, porque a ver que condicións poñía a Vox a esa investidura. Porque Vox xa non ten ganas de gobernar. O que lle vai pedir vai ser o non inscrito. Entonces, eu creo que están evitando precisamente eso, porque cualquier dimisión de Mazón, incluso mire, non o sei, hasta seguramente lle dixeron que seguira. Porque se marcha hai que investir outro. E a quen investes?
Primeiro, creas un problema dentro do propio partido, porque a líder natural que Catalán non é diputada, por tanto non pode ser, creas un problema no meu partido, e despois, a ver, Fache diría, a ver, venga, Vox, a ver que te pide Vox para sacar a foto e desvías a habitación, igual que estas eleccións de Extremadura, están desviando a atención toda, Sánchez feliz, de 2 meses máis de vida.